Un atrevimento que veña a falar, porque un non teña nada que decir en estas cuestións, pero que veña a falar de un tema como da igualdade, como a violencia de xénero, etcétera, etcétera, donde o papel principal, a vanguarda, as que realmente teñen que, e como así é, encabezar a loita por conseguir igualdade ou a violencia son plenas mulleres, ou donde as mulleres son que sofren e, polo tanto, como decía a compañeira, son as que saben de verdade que é o que pasa, en fin, o que está a pasar. En calquer caso, permitídeme que diga que conseguir a igualdade, na miña opinión, é unha aspiración tan bella casi como a humanidade. É dicir, conseguir a igualdade tamén é unha necesidade social, a igualdade entre as persoas, independentemente da raza, da religión, da cultura, a igualdade entre os povos e, dende logo, a igualdade entre mulleres e homes. Sen igualdade é unha afirmación obvia, non hai democracia real, nen para as persoas, nen para as nacións, tampouco para as mulleres. Polo tanto, é necesario, e eu creo que hai que facelo, comentábamos hai un momento aquí na entrada, é necesario loitar permanentemente para conseguir chegar a situacións de igualdade. E eu creo, ademais, que no momento, non en este momento, en todos os momentos, pero en este tamén, non é posible baixar a garda frente a forzas ben poderosas que siguen intentando manter xustamente o contrario do que nos defendemos, manter a desigualdade, porque baixo unha apariencia de avance, de normalización da situación, se esconde unha realidade ben preocupante e se esconden tamén forzas de todo tipo que optan precisamente por manter esa situación de desigualdade. Polo tanto, nós somos do Bloque Nacionalista Galego e eu creo que sí, que no BNG, no noso código xenético, está impresa a loita pola igualdade. E en estas xornadas, eu de logo estou absolutamente convencido que se analizará convenientemente o que está a acontecer, se reflexionará sobre a actuación, e eu creo que sin autocomplacencia, debémoslo facer sin autocomplacencia, verdad? E se establecerán e trazarán liñas prácticas de acción para contribuir, aínda que sexa modestamente, pero contribuir a avanzar na igualdade. Desde logo, eu creo que tamén estas xornadas non deixan de ser unha mostra da nosa preocupación, do noso compromiso, do compromiso do Bloque Nacionalista Galego ca igualdade. E seguro que daqui, xa digo, sairán conclusións positivas que nos permitirán mellorar colectivamente nesa loita. É certo que é tempo de compromiso coa igualdade e xa que logo compromiso tamén, e iso do que me toca a min falar máis, contra a violencia de xénero, contra a violencia machista, como expresión máis extrema, máis cruel, máis intolerável tamén das desigualdade que siguen a sufrir as mulleres. E o atranco para conseguir a igualdade entre homes e mulleres na nosa sociedade é evidente que o patriarcado, a estrutura de poder machista que aínda rexe as nosas sociedades, porque é así. E sobre esta estrutura de poder aséntase a violencia que naturalmente queremos eliminar. Non é dicir nada novo decir que a muller sigue sendo, desgraciadamente, o apéndice do home a que está permanentemente subordinada. É necesario, por tanto, rachar esa estrutura patriarcal, arrumbar o baúl da historia. Eu digo que tampouco é doado, non é nada doado, como estamos a comprobar. Sen embargo, si é absolutamente necesario si queremos e debemos querer, naturalmente, rematar coa violencia contra as mulleres. Para este fin, sin duda, fan falla leis que axuden a combatir a violencia de xénero, dende logo fai falla compromiso social contra as manifestacións cotidianas de machismo, fai falta o compromiso político, fai falta o compromiso das institucións
políticas ou religiosas, o compromiso do poder xudicial, tamén do policial, porque non, compromiso de actuación na educación, na sanidade, etcétera, etcétera, etcétera. Polo tanto, na miña opinión, rematar con esta violencia estrutural, inaceitável, contra as mulleres, require dunha sostida e profunda actuación para cambiar valores, para cambiar roles da muller que desgraciadamente seguen a manterse, roles que, a pesares dos avances que se teñen producido, seguen a difundirse e, como comentábamos tamén hai un momento na entrada, seguen a entrar masivamente na cabeza dos nenos, das nenas, dos xóvenes, dos adultos, porque iso é así, En fin, eu creo que todos e todas podemos comprobar como rapaces de ben corta idade teñen xa na súa cabeza instalada determinados roles, determinadas pautas e, dende logo, pois seguramente nin siquiera ás veces difundidas polas súas nais ou pais, hai unha sociedade, verdad? Hai uns comportamentos, hai unha transmisión de ideas que fai que eso sea así, E tamén existen correntes poderosas de pensamento que o podemos englobar, que se dan chamar o pensamento conservador, reaccionario, que non admiten a igualdade, en este caso, entre mulleres e homes, senón que defenden, desde logo, na miña opinión, activamente a desigualdade, o patriarcado, o papel secundizado das mulleres. Existen esas correntes de pensamento. Bueno, naturalmente, nunha situación como a que vivimos hoxe, ninguén fará unha defensa formal da violencia machista. Todos e todas nos apuntaremos ás condenas dos asesinatos, etcétera, etcétera. Solo faltaría, participaremos todos, verdad? E todas da condena máis enérxica. Eu creo que, en definitiva, e por eso estamos e estades fundamentalmente aquí, queda moito por facer, moito por combater para acabar con esta estrutura de dominación de homes sobre as mulleres, para acabar ca violencia de xénero. Eu xa non vou a pasar a relatar algunhas das preocupacións que, en fin, desde o punto de vista político, temos coa actuación do Partido Popular en este momento na Xunta de Galiza, porque seguro que xa fixéchedes constar nas vosas intervencións, ou foi obxecto de debate, en fin, nas vosas intervencións. E, polo tanto, eu vou acabar dicindo que, dende logo, no Bloque Nacionalista Galego, que si consideramos, e debemos considerar, por suposto, a violencia de xénero como intolerable, como inaceptable, debemos redoblar os nosos esforzos para contribuir a rematar con esta situación. Eu vos lo decía ao principio e o digo ao final, sin autocomplacencia. Estamos facendo, estamos traballando, estamos na dirección correcta, pero temos moito máis que facer todas e todos. Polo tanto, sin autocomplacencia, con propostas, con actuación política, con denuncia cando hai que denunciar, con apoio ás vítimas cando hai que apoiar. Polo tanto, redoblar os esforzos para conseguir esa igualdade real entre homes e mulleres ao que dedicamos, como decía, o noso esforzo. Eu sí que creo que as cousas son posibles. Eu sei que as cousas son moi difíciles, casi todas. Conquistar calquer avance en calquer materia é sempre moi difícil. Polo tanto, sendo difícil conquistar a igualdade, si é posible, si é posible, e si é posible conseguir unha sociedade sin violencia machista. E a eso vos animo, e a eso debemos animarnos todos e todas. Nada máis e moitas gracias.